10 persoas, 10 lugares, 10 historias, 2 camiños. O da vida e o da prata, dende a canda a Santiago de Compostela. Camiño da miña vida orgullosa estou porque somos 25 hoxe, porque teño 9 netos, teño 3 xenros e 4 noras. Ai, Dios mío. E máis salín. Salín milloreu cos 7 que agora cun, nin 2. Sabes o que te quero decir? Éramos moitos, había que comprar e a comer, non lle faltou nada de comida, nin de vestir, nin nada. Iban ao colegio e dicíame, como fará Isabel con 7 fillos que os trae como a relós, ben lavadiños, e non había unha lavadora, e lavar toda a mau. E entonces, pois eu tuve esa forza de luchar. Os meus netos ven, pero a Isabel sempre ten algo. E Dios, mira que non tuve 1000 pesetas de naide, Javi, que me casé e fixemos a casa de raíz. E naide me deu 1000 pesetas, que me iba a dar. Pero aquelas pesetas rendían moito. Os euros ahora desgraciaronos, pero as pesetas. Antes ter 100.000 pesetas en casa eres rica. E hoxe tras 600 e non ter nada. Acaba de 15 días xa gastache todo. Mis, ainda non están todos. Eran todos e ainda había por aí 10. Mis. Os peregrinos pasaban por onde a miña casa e iban equivocados. E dicíame, pois vou ben por o camiño de Xacobeo. Dixo, non, vai moi mal. Pero bueno, siga por o camiño arriba, que arriba onde hai unha curva, ali xa está indicado a señal para pasar, para ir por o camiño de Xacobeo. Eles non se meten con naide. Van ca súa mochila ao seu camiño e non se meten con naide. Dan sempre buenas horas e preguntan se van ben, ou onde habrá unha casa para que estén un pouco recollidos. Non preguntan máis nada. O meu home mandaba o diñeiro aí ao banco e eu podía estar, me vestir buenas camperas e buena chaqueta e tipiriti, pero non. E el é moi bueno, non leva a casa para nada, máis que traballador. Pero eu sempre non levara. Mira que tiña 18 anos cando me casei. Pero soupe levar a miña casa. Non me deu por comprar campera nin abrigos bons. Podíaos comprar, pero non por meus filliños, e para a miña casiña, para ter unha mantiña, un tenedor bonito, un plato bonito, unha pota bonita. E unha camiña, un bo colchón. E tú, mira, que cuántas veces contei os meus fillos á noite, pensando que non me estaban indo en casa. A noite sempre os contaba. Ay, Lolita, me marcho a la guerra, tú conmigo no quieres venir. Si no quieres venirte conmigo, una carta te voy a escribir. Fue el cartero a casa de Lola, una carta a Lola le dio, y la Lola se puso a leerla, un desmayo a Lola le dio. ¿Qué te pasa, hija de mi vida? Madre mía, ¿qué me va a pasar? Tengo el novio allá en la guerra, madre mía, lo van a matar. Tengo el novio allá en la guerra, madre mía, lo van a matar. Yo no siento el castigo de Dios, ni tampoco el sudor de mi frente. Lo que siento es morir y dejarte, que otro chulo me lleve tu amor.
Nunca coñecín a unha nai que contase aos seus fillos. Que grandeza! Que prazer poder facerche esta entrevista. Que orgullo que pertenzas ao concello que me viu crecer. A túa mirada e as túas enrugas son unha mestura perfecta que non ten nin terá definición. Pero son o motivo e o motor que nos leva día a día a traballar para devolvervos e devolverlle ao noso rural unha mínima parte do que nos destes. Habemos volver cantar a carón da lareira todos xuntos entre abrazos e castañas e con algo para mollar a palleta. Iso sí, cando rematemos a festa non sei se nos vas dar contado a todos. Quéroche ben, Isabel, deica logo.